punto de atención a la lactancia materna, obradoiros de lactancia con más de 500 asistentes, circuito de gateo para bebés con 60 familias participantes, masajes para bebés con 131, 225 mujeres que realizaron yoga o 100 que realizaron actividades acuáticas. Son algunas de las cifras de las actividades que están en marcha gracias al programa de saúde materno-infantil del Concello de Ourense, uno de los más avanzados de España. Un programa que realmente creemos que a nivel de Galicia hai algún municipio, algunha cidade que leva algunha cousa, pero na súa suma, no seu conxunto, creemos que somos unha cidade pioneira no cuidado e no trato dos bebés. O obxectivo fundamental destas xornadas, que vos decía, das 7ª xornadas de saúde e de seguridade infantil, pois é, sobre todo, o de dar respostas e de informar axitadamente sobre a saúde e sobre a seguridade dos nenos en idade pediátrica, ca finalidade de mellorar a súa calidade de vida destos nenos e destas nenas. La concejala dio estos datos durante la presentación de las 7ª Jornadas de Salud y Seguridad Infantil que tendrán lugar el próximo 3 de junio en el Auditorio Municipal.